Hoxe abordaremos a sustentabilidade cultural desde tres perspectivas. Unha perspectiva ambiental, atendendo á responsabilidade que temos como administración, como profesionais e como público, cos grandes retos que afectan á saúde do planeta, da necesidade de tomar conciencia de como os proxectos locais repercuten e suman no contexto global da emerxencia climática no que estamos actualmente. Outra perspectiva sería a política, entendida desde o noso punto de vista como a necesidade de promover e preservar valores identitarios propios, de prestar especial atención ao que nos fai culturalmente diferentes, especiais e singulares, porque na singularidade e na diferencia está unha parte importante da nosa riqueza como pobo. Recolles amorodios que medran no peito a golpe de tantán, sulfatas con caricias. Sabes como xuntar o rock and roll e o campo. Vaime deixar por un minotauro. O desexo que esquecín dorme agora ao pé de ti, no teu soño a murmurar. Nada, eu creo que compre mudar as políticas públicas e que sean as políticas públicas culturais moito máis ambiciosas, que atendan non só a exhibición, sino tamén a produción, que haxa fábricas de creación, que haxa tamén convocatorias para residencias artísticas, e é dicir, como que ser conscientes de que o espectador deixa de ser ese suxeito pasivo que consume, sino que un suxeito activo que crea. As políticas culturais creo que deberían pasar da precariedade como diagnose a desenvolver medidas que poidan intervir ante esta situación, axudando a xente a traballar menos, pero traballar mellor, con mellores condicións, con mellores recursos e, sobre todo, rescatar tempo para facer proxectos con maior calidade. Neste mundo de sobreexplotación, de exceso cultural, de hipercapitalismo e de precariedade, penso que o futuro da cultura para que sexa sustentable pasa por producir menos e producir mellor. A cultura ten que ser cultura para a liberación, ten que ser unha cultura que no contexto actual, onde se está instrumentalizando o servizo do greenwashing, da enxeñería social, da contrainsurxencia suave, para facer máis proxectos extractivos, para que a xente os acepte, para que a xente sexa máis sumisa, ese papel da cultura rebelde, que informe, que sensibilice, é máis importante que nunca. Por iso, como parte desa sustentabilidade, a cultura ten que ser tamén para a liberación. Para min o interesante é pensar que o futuro é o que imos facer, non o que vai pasar. Entón, depende de nós, e espero que saibamos facelo nun sentido emancipatorio, nun sentido de xustiza social, non fetichizar o concepto de cultura, sino cultura para que, para quen, e aí que sexa útil para unha vida mellor. Cardalo da túa pel, dúas rosas, viño e mel, catro lúas sobre o mar. Gracias. Podedes tomar café en paz.